8 de marzo, Día da Muller. Un pouco de historia. Ata os nosos días. 8 de marzo de 1857. Mulleres dunha fábrica de Nova York protestan porque gañan menos da metade que os homes. A policía dispersa a protesta e 120 mulleres morren. 28 de febreiro de 1909. Mulleres de Estados Unidos celebran por primeira vez o Día das Mulleres nunha manifestación pedindo igualdade de salarios e dereito ao voto. 1910, Copenhague. Na segunda Conferencia Internacional de Mulleres Socialistas, Clara Zetkin propón proclamar o 8 de marzo Día Internacional da Muller. Marzo 1911. Unha fábrica de camisas de Nova York arde e 146 mulleres que traballan nela morren ao non poder escapar das chamas ou bloquear os donos as portas. 8 de marzo, 1917. Mulleres rusas maniféstanse contra a morte dos soldados na guerra, provocando a caída do zar e a chegada dun goberno que lles concede o dereito ao voto. 8 de marzo, 1975. A ONU declara o 8 de marzo Día Internacional polos Dereitos da Muller para conmemorar a loita por mellorar a vida das mulleres. E a loita continúa. Feliz 8 de marzo, mulleres do mundo. Máis difícil aínda, Mulleres do circo, por Fernando Botero. Acróbatas. Trapecistas. Malabaristas. Equilibristas. Monociclista. Payasa. Amazona. Amazona. Adestradora de animais. Domadora.
Recibidora de coitelos. Música. Bailarina. Artista de nai de familia. Mulleres e homes xuntos. Na pintura de Botero. Lugar de nacemento, Colombia, América Latina. Profesión, pintor-escultor. Estilo. Boterismo. Persoas e obxetos teñen moito volume. Temas. Naturezas mortas. Escenas de familia. Desnudos femeninos. Tauromaquía. O circo.